Malestar na Pobra pola decisión do Comité Clínico de manter o municipio no nivel máximo de restriccións. O alcalde Xosé Lois Piñeiro pide unha rectificación o máis axiña posible e que se sitúe o concello nos niveis que lle corresponderían, atendendo á incidencia acumulada. Onte, cando se reuniron, porque os datos son de onte ás 18 horas, xa tiñan os datos que se publicaron na página, que estamos en 9 casos a 7 días, o que nos deixen unha incidencia de 96. A 7 días estamos en nivel medio, e moi preto xa do nivel medio baixo. Os niveles de restricción que se establezcan por criterios objetivos, porque o que falan de outros criterios, a cidadanía está nun momento que necesita máis explicacións. Necesita saber exactamente por que se lles pecha, cal é o objetivo que temos que conseguir para volver a baixar de nivel. Subxetividade a mínima posible. Se queren falar de trazabilidade, que digan exactamente cales son os casos que non están controlados e por qué, e cal é o motivo de que non se nos aplique o mismo raseiro que outros concellos. Porque eu non quero facer referencia a ningún outro concello, pero hai algúns que agora están a alza, con incidencias maiores que a nosa, e sin embargo están en nivel de restricción alta. Inexplicable. Inexplicable desde todo o punto de vista, e a indignación social é generalizada. Tamén pide que se revisen as medidas de prevención que se establecen nos diferentes niveis de restricción, sobre todo as referidas ao peche do sector da hostalería. A hostelería non pode ser sempre a solución, sempre pechar Están facendo esforzos tremendos, teñen cada vez o plan de hostelería segura obriga a novas medidas de prevención dentro dos locais e nas terrazas, porque sempre hai que seguir pechándos. Cando hai casos, sabemos que hai casos en outro tipo de negocios, en outro tipo de empresas, en outro tipo de situacións, e non se pechan, non se deixa de facer outro tipo de actividades. Non ten por que ser sempre a hostelería a que pague, cando, repito, cada vez máis medidas teñen que tomar. A corporación aprobou de xeito unánime unha declaración institucional asinada por todos os grupos con representación municipal, na que mostran a súa queixa por esta situación. De non producirse unha rectificación, non descartan tomar outro tipo de medidas de presión, como é o caso de movilizacións.